Un ano máis e xa van 8 a cita co viño e as cereixas en Belesar comezou, como sempre, no medio da ponte entre Chantada e o Sabiñao. Alí se congregaron as autoridades e organización para inaugurar esta nova edición desta festa que se consolida co paso do tempo. Despois de cortar a cinta e repartila como lembranza, foi a hora do pregón, que nesta 8ª edición dirixiuse ao numeroso público que escoitaba José Luis Ladín Ribadas, o pregoeiro deste ano. Foi delegado provincial do ICA e presidente da Indicación Xeográfica Protexida Grelo de Galicia. No pregón non faltaron loanzas ás terras de Belesar, xa que é un gran coñecedor desta zona. Que isto hai que conservalo e promocionalo. Por exemplo, a tarta de la Selva Negra que dixen, pois aquí hai que facer concursos para que a xente faga tartas cos produtos de aquí, igual que a cereixa, a castaña, por que non? Como fan en Europa, que o fan. Por tanto, o viño, por suposto, xa ten moito andado, pero as cereixas é algo que non se pode deixar. Temos paisaxes, temos calidad e temos sabiduría que sabe a xente facer todas estas cousas. Así que hai que seguir en ese camino para darlle máis... É dicir, isto a mí parece isto é que estén enmaridados. A cereixa e o viño é un magnífico, como diría eu, é un magnífico descubrimento, chico, pero hai que aproveitar deso todo o que leva consigo, que a xente que está aquí, pues, que ten fórmulas antiguas das casas que as poñan en valor, é dicir, que se hai algunha industria que logo quera faceros, pois que o fagan. Despois do pregón, a organización deulle un detalle ao pregoeiro e nomeouno cofrade do bo viño de Belesar e Líncora, igual co tenente alcalde do Sabiñao e o rexedor chantadino. Está un día excepcional, xa quixéramos nós na nosa feira do viño vertido este día, pero bueno, a verdade é que se ve unha animación tremenda. Dicíase tamén que non iba a haber moita cereixa, están os postos aí abarrotados de cereixas. Entón, isto van a ser 2 días grandiosos para a Chantada e para o Sabiñao tamén, tanto de viño como de cereixas e de gratitude con esta xente maravillosa que se ven cada ano tras ano, que vai aumentando en cantidade, non? Eu creo que é unha feira que ano a ano se vai consolidando, como empezaron outras. Eu creo que é unha feira enxebre, sencilla, pero é unha feira moi agradecida po visitante porque é a única feira de toda a Ribeira Sacra onde o visitante pode degustar un viño vendo directamente o pai Miño, o pai Río, o río Miño e vendo as cepas, os bancales, non? Por tanto, eu creo que é un deses sitios onde apetece disfrutar dun viño, disfrutar do entorno e por eso se vai consolidando ano a ano e eu creo que pouco a pouco vai encontrar o seu hueco. Despois dos actos protocolarios comezou a festa. As adegas participantes recibían os primeiros visitantes que cataban os caldos acompañados de pinchos que ofrecían os adegueiros. O bo tempo foi a nota predominante da fin de semana, polo que a xente non o duvidou e chegouse ata esta paraxe, na que tomar un viño é algo máis que iso, xa que se fai entre os bancais que ven nacer as uvas. Maravilla, probando viño. Mire, non lle paga caso. Iso non vai ben, imos ben nós, pero iso xa non... Xa non vai como se quería. Xa non regula como da outras edades, caralho. Bueno, pois a ver se con viño. Hai que levar ao mecánico. Bueno, un viño destes. Bueno, o viño está redondo, este ano podese dicir que está redondo. E aquí podemos dicir que presta máis. Presta, además o día axuda moito. O día tamén está bon para dar o sulfato, pero bueno, de momento vamos a probar o viño, despois se queda un poquinho de folgos en toda esta xente que nos visita, pois iremos dar unha mão de sulfato pola tarde. Déixame probar un pouquiño... Esperamos. Está como Dios, non sei se é Dios para facer milagros, pero está como Dios. Quedou resumido. Está aquí tomando un viño de Belesar. Conocía desa zona? Sí, o de Sarria sempre... Hai vecinos de Sarria aquí. Levamos toda a vida vindo aquí a comprar viño. É un viñazo, é unha zona estupenda esta, sí. É unha maravilla, a verdade é que sí. E o día que temos, sobre todo. A verdade que é un privilexio poder tomar un viño aquí, non? A verdade que é un privilexio, sí, sin duda, sin lugar a duda, está claro que sí. Que tal ese viño? Caldos 4. Non podo opinar. O último ao nivel dos anteriores. Básicamente, sí, como os futbolistas. Este é mi equipo hoy.
Antes foi ese e outro. Yo he venido aquí a ganar la Liga e sempre desde pequeñito me gustou este vino. Mais ou menos. Bueno, por nada, pillamos aquí ao presidente do Consello Regulador en plena faceta, non? Bueno, en plena festa de Belesar, que creo que é un deses lugares que hai que visitar, que hai que coñecer na Ribeira Sacra, porque é un sitio, a verdade, increíble. Bueno, fai uns días estuveches en Madrid, deronche un premio recoñecendo a túa labor, que se sinte, que se recoñezan a túa labor? Home, é un recoñecemento a un territorio, unha labor de moita xente. Isto empezámoslo fai anos, un grupo de xente. Afortunadamente xa é unha realidade, a Ribeira Sacra é un lugar coñecido e recoñecido non só por o viño, que foi ese espolón que lanzou o territorio, pero ese premio que recolle o presidente, este é un premio compartido con moita xente que leva traballando moito nestes territorios como o que vemos aquí en Belesar. Pois como se puido comprobar, o viño estaba moi bo e os sedegueiros encantados con este público entregado dende a primeira hora. Ademais, ao contrario que o ano pasado, desta vez o sol acompañou toda a xornada. Somos os fundadores da feira, a adega do Fortes e o resto, entonces aquí seguiremos hasta que o corpo aguante. Bueno, este ano témolo todo, non se pode pedir moito máis polo da hora, temos sol, está isto abarrotado. Faltanos unhas pouquiñas máis de cereixas, pero as que hai eu penso que polo menos fan que a xente veña. Cereixa ainda hai algunha, pero moitas non, a verdad, é unha pena. Se houbera o doble de cereixas, o doble de cereixas se vendía, pero viño que veñan que nos temos as cubas cheas, así que veñan a bebelo aquí a Belesar. Bueno, estuvemos falando por aí a xente e a xente toda di o mismo, é un privilexio tomar un viño aquí. Esa foi a idea, por eso se montou a feira aquí, porque é a primeira vez que se monta unha feira ao lado dunha ribeira. Non se leva o viño ao pueblo, a xente ven onde se fai o viño, por eso a xente está encantada. Bueno, además estamos, vos que estades, que a cosecha do 2011 ou xa é do 2012? Inda 2011, porque non sempre deixamos pasar un poquinho máis de tempo. Agora a partir de maio xa embotellaremos para ter o viño ben, pero deixamos pasar un poquinho este mal tempo que houbo tamén este ano que lle afecta para que este mellor. Pero bueno, 2011 está moi ben, non temos ningunha queixa. As vísperas foron tremendas semanas atrás para un produto como era a cereixa, que queríamos que estuvera en sazón, pero bueno, de todos os xeitos chegou non na cantidade que quixéramos, pero sí dentro do que cabe na calidade. E como podedes ver e disfrutar, eu penso que é o mellor sábado no aspecto ambiental que se disfrutou nestas 8 edicións, porque evidentemente a xornada e o sol pois é desde logo a mellor atracción. E vamos a disfrutar de unha xornada, eu penso que moi atractiva, con estes colectivos Charol e Estoupa Caldeiros, e como non, con unha boa ración de pulpa e carne ao caldeiro. E escoitado isto, ata lá nos fomos, e tamén pudemos comprobar que xa era hora do xantar, e debaixo da carpa congregábase moita xente que daba conta do polvo e churrasco, acompañados como non dos mellores caldos de Belesar. E como en toda festa non faltou a música, estivemos cos Estoupa Caldeiros, un dos integrantes compaxina a música coa alcaldía. Estoupa Caldeiros, alcalde de Rábade. Bueno, aquí son músico, non? Aquí son músico e argalleiro de Estoupa Caldeiros, non? Bueno, como levas as dúas facetas? Son fáciles de levar? Sí, porque non teñen nada que ver, desconéctase a gas cando toca tocar en Rábade, non? Pero sempre cando non toque tocar en Rábade non ten nada que ver. Desaparezco como alcalde e ali queda xente que fai perfectamente a miña laboura. Bueno, que tal? Estuveche alguna vez aquí neste... No, a verdade é que non coñecía, coñecía a zona de Chantada, máis a zona de Taboada, esta zona de Ribeira non a coñecía, e a verdade é que non fixo máis que disfrutar. De feito, baixar de Chantada aquí levoume casi media hora porque non facía máis que parar en cada curva, porque a cada cal era máis espectacular a vista. Pois dende logo que a houbo, un ano máis Belesar congregou a centros de persoas arredor da súa paisaxe, a súa gastronomía e, como non, o seu viño.